Bueno, benvido, Fabián. Moitas grazas. Séntate por aí. Pois, me sentar aquí, por exemplo, se vos parece. Sí, bueno, si te queres pasar a este lado... No, creo que... Xa estás acostumbrado. Creo que no, vos deixar xuntas e vos despois disparades todo o que queirades, así, fuego a discreción. Moi ben. Bueno, esta pregunta non fai falta decila, sobre todo en Ribadeo, porque te conoce todo o mundo, pero imos comenzar con quen é Fabián Pérez? Bueno, pois, Fabián Pérez é un ribadense como a outro calquera. Fillo de Pepe de Rossi, de Ribadeo de toda a vida, que, bueno, pues que a vida o foi levando por distintos lugares, que viviu a súa meirande parte da súa vida de momento, creo que se fago cálculos aquí nesta vila, e que agora, pois, por circunstancias, pois vive no outro lado e ven aquí cada vez que pode. E se che decimos Ribadeo, que significa para ti a túa terra? A miña casa. Ribadeo é sempre o punto de referencia. A min gustame sempre, cando me falan de algún sitio, ter a referencia de canto hai dende Ribadeo hasta ali. Tiro moito de GPS, bueno, destas aplicacións que hai agora, para saber canto tardaría eu desde a miña casa a tal sitio. Cando penso en casa, penso no lugar onde nacín, aínda que eu agora estea residindo noutro lugar, que tamén é a miña casa, que me reciben con os brazos abertos e tal, ningún lugar vai pasar por a miña vida como pasou e pasa e pasará a Ribadeo. Fai 2 anos fixemos unha entrevista e decías vou polo mundo dicindo que son de Ribadeo. Sí. Gran titular. Sí, bueno, sí, pero recordo que houve alguén que respondía e logo que vai dicir? Efectivamente, quero decir, se lemos eso así tal cal, evidentemente teño que decir que son de Ribadeo. O que quería decir eu con esa resposta é que hai moita xente que cando lle preguntan, de onde eres? No, pues yo soy de un pueblo, de no sé dónde, en la provincia de tal, non lo vas a conocer. No, eu non fago esa maniobra para despois acabar dicindo o nome da vila. Eu digo que son de Ribadeo. E en función da cara da outra persoa, xa pregunta, te suena, non che sona, estiveches, sabes de onde che estou falando? Entón xa despois, se fai falta, delimito, pero hai que decir que cada vez delimito menos, porque cada vez Ribadeo está na boca de moita máis xente en España e bueno, a nivel internacional falas cun estranxeiro e se non é por Ribadeo ti dices Praia das Catedrais e xa te ubican perfectamente, o cal é un gustazo. Vas nos contar como eras de neno, como foi esa infancia en Ribadeo? Bueno, pois de neno, a ver, as miñas circunstancias familiares eran que meu pai traballaba no mar, entón estaba 6 meses fora da casa. Entón eu son un neno criado fundamentalmente por súa nai. Digamos que miña nai era quen máis pelexaba comigo. Pois eu, ao ser fillo único, pois sempre os nenos intentan coller o brazo cando lles dan a man. Entón, pois, eu batallaba con miña nai porque non quería comer non sei que, porque non me quería poñer estos zapatos, porque quería isto, porque quería outro. Entón, claro, pois eu son un neno moi de, como decir, de mamá. De mamá no sentido de que mamá para todo. Mamá facía de papá e mamá facía de mamá. Claro, cando meu pai viña, despois de estar traballando, pois iso, 6 meses, el traballaba en África. Claro, pois eu recuperaba o tempo perdido con meu pai. Pero claro, ao principio facíase duro. A mí meu pai de maior sempre me recordaba que a primeira vez que se marchou e que eu medrei así un pouquín neses 6 meses, porque cando eres novo medras moitísimo, e el volveu, pois el volvía con toda a ilusión de ver o nenín que igual pasara de ano e medio a 2 anos, e que cando chegou, que se escondeu detrás de súa nai, porque lle daba medo aquel home, non se acordaba de quen era, e tal. Entón, claro, pois eses episodios, hasta os 10, 11 anos que estivo traballando o meu pai, 10 ou 11 anos da miña vida, pois foron os que máis me marcaron, non? Coñecendo isto, Fabián pois era un neno pois que lle gustaba moito sair a xogar, que xogaba no parque, que xogaba na igrexa, aí nun dos laterais da igrexa parroquial, que lle gustaba moito xogar o balón. Recordo os días de verán indo á praia sempre que podía, intentando convencer os amigos, indo con meus primos, metidos todos ali nun coche para ir pasar as tardes. Bueno, non sei, eu creo que sempre fui un pícaro bastante social, e a min, pois, claro, o feito de que miña nai estivese soa, pois miña nai levábame a todos lados. Entón, claro, ao principio dache vergonza falar con xente que non coñeces e que é da dos teus pais.
pero despois eu creo que conservo moita relación con xente da idade de meus pais que agora van pola calle e me paran e recordan, ai, cando eras así pequenín, ibas por aí con tua nai e tal, e pásame moito que cando veño con amigos que son de igual de Madrid ou tal, ou incluso os meus amigos, quedamos a unha hora, quedamos a 7:30 en tal sitio, e xa me dicen, oye, sal con 20 minutos de antelación porque sei que vas parando con a xente conforme vas pola rúa, e é que paro con a xente da miña idade e con a xente da idade de meus pais, que, oye, que tal, como te vai e tal, aparte dos típicos de véxote pola tele e tal, pero máis alá diso, eu creo que me pararían igual e eu estou super encantado de ter este tipo de conversacións e este tipo de relacións, sí. Pois moi ben. E, bueno, cando soupeches que quería ser xornalista? Xa de pequeniño? Que va, eu de pequeno, a min gustábame moito estudiar historia. Bueno, gustábame pensar que me iba a gustar estudiar historia. A min gustábame a historia. Lía cousas de historia, libros de historia, pero ao final vas madurando e dis, igual non teño o tipo de vida que me gustaría ter, con todos os respetos, quero dicir, igual eu non vallo, por exemplo, para dar clase nunha universidade, ou nun colexo, ou nun instituto, ou non vallo para traballar nun arquivo, ou ese tipo de traballos, ou para ir de un centro de interpretación, ou que sexa. Despois, funme dando conta de que a mí o que me gustaba era falar con a xente, contar historias. Eu era un pícaro que desde pequenín vía as noticias todos os días. Vía as noticias pola mañá, bueno, a ver, moi pequenín, no, eu de pola mañás, acórdome además, eu vía Heidi. Heidi empezaba ás 8 da mañá e miña nai gravaba a primeira media hora e entón eu vía ás 8:30 a media hora que, o sea, intentaba cuadrar para ver todo o episodio e tal, pero despois xa con 8 anos, con 9 anos, pues eu recordo estar en terceiro de primaria, se non recordo mal, en terceiro ou en cuarto, e eu a mañá do 11M eu estaba vendo as noticias na tele, non estaba vendo os debuxos, e ir ao colexio con esa sensación de, jolín, algo está pasando, evidentemente non o dimensionas con esa a ese nivel, no? Pero sí recordo antes aínda, con 8 anos, o día do 11S, tamén, estar vendo as noticias, eu sempre vía as noticias, gustábame ler o periódico, na miña casa sempre se comprou o periódico, na miña casa tamén se escuitaba a radio, eu cando non tiña, gustábame moito o fútbol, eu non tiña plataformas de pago de fútbol, e eu escuitaba o fútbol na radio, e para a miña habitación, e escuitaba a radio xenjolín, e todo este mundo, ven sexa o periódico, ven sexa a radio, ven sexa a televisión, e por que non? E de aqueles polvos estos lodos ou barros lodos, nunca me acordo que vai na expresión primeiro, pero ese foi o resultado. E, bueno, tes un montón de estudios e cursos tamén. Sí. Como foi todo ese camiño ata chegar a onde te atopas agora? A ver, non teño tantos, quero decir, ao final, eu empecé xornalismo, na universidade na que estudiei, que é a Pompeu Fabra de Barcelona, había a posibilidade de facer outra carreira simultaneamente, e en segundo, o sea, en terceiro, decidir se facías o doble grado ou non. Eu empecé con ciencias políticas, pero quedeime aí, por exemplo. Nese momento non me gustaba, non igual casaba comigo, unha decisión que igual con o tempo debín pensar de outra maneira, non o sei, tamén o podo retomar no futuro. Nunca é tarde. Claro, nunca é tarde, exactamente. E sempre aproveitei a universidade para facer cursos que se nos daban, acórdome, eu quería ser narrador deportivo, un de narración en inglés, que era o que apareceu por ali, outro de diseño web de medios de comunicación, ¿no? De responsive web design. Moi ligado tamén aos idiomas, sempre me gustaron ou os vin necesarios, entón intentei formarme, ter o inglés mínimo, e despois estiven estudando árabe unha temporadiña, que tiven que deixar porque non cadraba ben con a xenda. Bueno, non sei, eu creo que é algo, o aprendizaxe, que non se pode aparcar cando un é novo, pensando que é algo da infancia ou da adolescencia ou da mocidade, senón que creo que hai que estar aprendendo todo o día, porque se a vida nos ensina algo todos os días, jolín, a cabeza hai que intentar cultivada. Tamén. Pois sí. A ver, agora contanos como foron os teus inicios na televisión. Isto creo que a todo mundo lle interesa, porque... Pois mira, eu estudiei a carreira en Barcelona e fun facer un máster a Madrid. E no máster houve un momento de impás que se cambiou a dirección do máster. A directora cambiou, por unha serie de circunstancias. E a directora que chegou estaba dirixindo o telediario de Televisión Española. E o primeiro día dixo, quero ver como estáis de actualidade.
para ver qué es lo que tengo. E fixo un test de actualidad, ¿cuántos diputados tiene tal grupo, tal? ¿Quién es el presidente de no sé qué, tal? Foi casual que eu fixen o mellor examen, entonces foinos chamando un por un e dixo, mira, Fabián, casualmente acaban de salir unas prácticas en Mediaset y he hecho este examen también para ver a quién puedo yo recomendar y tú has hecho el mejor examen, entonces me gustaría recomendarte a ti, ¿te interesa? Entón eu dixenlle que sí, e aquelo era unha especie de Twitch de Mediaset antes de que existise Twitch, ou unha especie de YouTube, sabes, unha canle en streaming que tiña Mediaset nun programa deportivo. Ao principio parecía así algo exótico, pero despois xa nos dixeron, oye, vais a emitir tamén en BIMAD, que é outro dos canais de Mediaset, polas mañás, en directo, e aí aparecen un bo día na tele. Esa foi a miña primeira aparición. E como é o directo? Pois o directo ao principio impresiona, pero despois olvídaste. Evidentemente que nos está vendo agora sabe que hai algunha cámara grabando, non? Pero ti non podes pensar que hai unha cámara grabando. Ti tens que pensar que estás con dúas persoas nun ambiente super cómodo, porque a verdade é que estes sofás teño que felicitar aquí Diario porque isto é unha maravilla. Claro, se o obxectivo é manter unha conversación, pois manter esa conversa, non estar pendente de sonarei ben, veráseme ben, salirei guapo, nada. Aquí estamos falando e eu creo que con o tempo acabas asimilando que é iso, que canto máis cómodo esteas, mellor resultado obtés. Mellor non pensar no que hai ao redor. Claro, que iso boicotea moitas veces. Exactamente, ou incluso ás veces decir, Dios, que me estará vendo agora? E estará vendome tal. É que agora vou dar unha noticia que igual non lle gusta a non sei quen. Como farei? Digo, pois como tes que facer. Ao final, facer as cousas ben, como as fixeche sempre, e que todo flúa. Canto máis natural, eu penso, eu son dos que pensa, porque isto vai por escolas. Canto máis natural resulte unha persoa que fala diante dun micrófono, eu creo que con máis facilidade chega a mensaxe que ele quere transmitir. E se te equivocas tamén, todo o mundo se equivoca, non pasa nada. Efectivamente, eu igual é tirar pedras contra o meu tellado, non sei, pero aborrezo moito ese tipo de xornalismo ou de televisión de voume estar aquí hierático, voume memorizar 30 segundos de intervención e voume recitar como se fose un rosario. Home, pois, a ver, si podes adaptar un texto ás túas palabras e facer as pausas conforme a túa maneira de falar, sempre que sexa de unha... A ver, si tú tes tendencia a trabarte ou tes tendencia a acelerarte moito, pois non, hai unha serie de mínimos. Pero, cumplidos eses mínimos, sé ti mesmo. É que creo que chegas moito máis a xente, porque unha persoa que parece un robot, un busto parlante, alonxa. E ás veces o mensaxe é super básico, non fai falta estar media hora para dicirche, invéntomo, Encima, hoxe por hoxe, perdón que te interrumpa. No, nada. Como que non nos gusta o perfeccionismo. En plan, debe ser a través das redes sociais ou algo así, que vemos que as persoas son persoas, eso que se mostra moitas veces unha parte moi idílica das vidas. Sí. Como que estamos máis acostumbrados a ver os errores da xente. Pois pode ser, sí, pode ser, e igual é unha tarefa pendente dos medios de comunicación, que ás veces sí que se sigue tendendo a perfección, a facer o triple tirabuzón e caer de pé. Oye, igual non todas as noticias necesitan un triple tirabuzón e caer de pé. Se morreu o Papa, morreu o Papa. Pouco máis se pode decir, os anos de papado, o nombre, tal, pero non recordar que cando era pequeno fixo non sei que, dixo non sei como, Non, a ver, última hora, que pasou? Morreu o Papa, xa está, xa analizaremos, pero non fai falta tal. E se digo morreu, trábome e acabo dicindo Papa, da igual, a xente na casa quédase con que morreu o Papa, non, ai, mira este que casi non lle sale, e se fai o chascarrillo, despois olvídase, porque a memoria é moi corta e as redes sociais aparte axudan a isto, ver as imperfeccións da xente e ao final hai un volume tal de contido que non podemos facer sangue de ai, que me equivoquei, que lle chamei Paco en vez de Francisco, porque non sei que... Bueno, pois non pasou nada. E isto non tiña que ver con o Papa falecido de Paco e Francisco, pero refírome, pois chamei isto persiana en vez de cortina un momento e olvidouse. Non pasa nada. Logo son memes. Claro, sí, é o peor que che pode pasar. Sí. Despois hai moita xente que vive pendente de, riránse de min, criticaránme, tal. Bueno, eu entendo que cando estás empezando...
É complicado. Dedicas moito máis tempo. Mira, a min pasábame antes moito con as redes sociais, que contestaba a todo o mundo. E chega un punto en que non o podes facer. Porque hai xente que che escribe con boa intención, pero hai xente que busca facer mal. Entón, claro, se ti perdes tempo da tua vida contestándolle a alguén que dedicou o seu en facerche mal, igual está conseguindo o seu obxectivo e estáche facendo mal, porque se contestas é porque te afecta. Eu creo non me creo que tú recibas críticas. Sí, que todo o mundo, e de todo tipo, ou comentarios que non che gustan, que non teñen nada que ver, que che empezan adulando porque ben o faz e resulta que despois os intereses son outros, sabes? E, bueno, hai de todo, e nas redes sociales é un lugar tamén moi escuro, porque te podes agochar atrás dunha identidade falsa, dun avatar, dun boneco, e dicir calquera cousa. Entón, bueno, eu creo que compraría educar tamén a xente que se expón a medios, a plataformas, a todo isto neste asunto, porque hai xente que vive moi cómoda vendendo a súa vida, pero iso tamén ten un lado escuro que non se trata tanto, ou que se trata ás veces interesadamente, pero, bueno, o tempo é moi valioso e hai que diferenciar o traballo da vida, e cando estás na vida tens que decidir canto de traballo salpicas a vida, que se non vives, despois ao final tampouco traballas. Xa. Bueno, antes tamén falabas que estabas moi ligado ao deporte. Como decidiches dar o salto do deporte á actualidade política? Pois porque o aborrecín totalmente. Bueno, porque me votaron, primeiro. Porque nos votaron a todos. Acabouse o proxecto e eu nese momento foi como, e agora que vou facer? Pero no momento inmediatamente despois dixen, xa era hora, O sea, foi como un alivio e dixen, jolín, é que igual estaba facendo algo que non me gustaba. E tamén a vida son etapas, golpes, non? Sí. E erros e varapaus. Pensas que che ven unha maldada e se te reinventas resulta que foi o mellor que che puido pasar na vida. Pois foi un pouco así. Dende aquela distancieme moitísimo do deporte, eu vía fútbol todos os días, o fin de semana, a tal hora non se podía facer nada porque xogaba o Celta. Bueno, pois agora xa me enterarei polo móvil de como quedou o Celta. E que hoxe xoga o Madrid o Barça, pois primeira noticia, por exemplo, non? Digo fútbol porque ao final é o que máis casa. Solo sigo ligado a un deporte, iso sí, o ciclismo, que me perde. O sea, é o mellor que creo que me puido pasar deportivamente falando nos últimos anos. Eu fago deporte pola miña conta, pero non fago ciclismo, fago así algo de gimnasio, paseos, eu teño un can, entón os kilómetros andados imaginades vos que son vos, pero sí, aparquei todo menos o ciclismo e o resto pois paseime a política porque ao final é que hai salsas todos os días e non fai falta inventarse nada, porque eu teño feito noticias de como mira fulanito a zutano en el entrenamiento e dices, bueno, pois igual eso noticia non é. E sin embargo, con este patio de colexio que temos na actualidade política, vai por todos, pois hai contidos todos os días, moito máis divertido, desde logo. Nos eso, a nivel comarcal, máis ou menos, podemos intuir como é ese salseo. Sí, tamén nos pasa. Tamén nos pasa, sí, claro. Sí, que non nos aburrimos. Non hai falta de contidos, non? No. Claro, ademais, bueno, pois imagino cando non son os concellos, é a Deputación, cando non é a Deputación será a Xunta, cando non é o Goberno do Estado, sempre hai cousiñas. E, bueno, pues, evidentemente. E, bueno, contanos, cal foi a noticia ou reportaxe máis especial que recordes, que deches? Haberá un montón. Hombre, a ver, foi moi especial para min, en maio de 2021, houve un salto masivo á valla de Ceuta desde o lado marroquí, e eu recordo irme a dormir ese día, que foi unha cousa un lunes pola tarde, penso, e dicir, jolín, que raro que non vayamos ir cubrir isto, vale que está lonxe e tal, pero eu creo que vai ter moito empaque. Estaba escuitando a radio, precisamente, fume dormir e eu igual tiña alarma, pois eu que sei, pa 7 da mañá ou pa 7:30, e despertame unha chamada de teléfono, e xa vexo que é o director, e xa tal, digolle, nos vamos a Ceuta, e dice, nos vamos a Ceuta, podes llegar a Tocha, tal, non sei que, e digo, sí, vamos a intentalo, e chegar ali, e botei 3 días, a verdad que duros, porque, bueno, conxúganse moitas cousas, desde as relacións internacionais hasta o drama humanitario, e foi moi duro, pero tamén moi especial, eu creo que sempre o recordarei. E tamén algo pasou na pandemia, que estuveches en Italia... Bueno, sí, porque ao principio
Bueno, estaba ese escepticismo, ¿no? Tampouco vamos negar sobre que estaba ocurrindo de verdade e bueno, a min o programa díxome oye, vamos a Italia, que parece ser que hai algo, que hai varias vilas pechadas, vai ver a ver que pasa. E bueno, vale. E recordo que non se sabía que estaba sucedendo, o sea, que non se podía pasar a certos concellos porque estaban delimitados, porque había xente ingresada, pero recordo o descoñecemento de eu estar nunha rotonda solo e dicirme polo pinganillo oye, e non te tendrás que poner mascarilla? E eu, jolín, aquí a policía está sen mascarilla. No, es que ha entrado en outro canal aí non sei quen con mascarilla. E digo, mira, a mí naide me está obligando a poñela, eso, está aquí a policía, a xente que vexo non a leva. Eu creo que non. Claro, con o tempo, conforme foi evolucionando todo, bueno, igual sí que a cousa se puxo tan mal como para ter que facer ese directo en mascarilla. De feito, acabei facendo miles de directos en mascarilla con mascarilla en España. Pero bueno, tamén era cando a distancia era X, cando había máis ou menos xente. Bueno, era unha fase inicial na que se mesturaba moito o descoñecemento, a ignorancia e a curiosidade, non? Porque ao final a curiosidade é un pouco o motor da humanidade. Foi curioso, porque volvín malo, además dali. Eu creo que xa salín un pouquín con tos. Eu teño asma, entón cada catarro aprétame un pouquiño máis o peito. E cheguei e dixen, buah, teño así catarro. Paréceme moi raro que por estar un día e medio aquí contaxiarme de nada. Pero, claro, tiven que notificalo, bueno. Eu que sei, estive uns días en cuarentena na casa. Canto tempo estiveches en Italia? Eu creo, non chego a 2 días, creo que cheguei un día pola tarde, fixen noite, fixen todo o día, bueno, ou igual foron 2 días e medio, non o recordo ben, pero foi como o 25 de febreiro, a nós pecharonos 10 días, 15 días despois, máis ou menos. Guau. Sí. Menuda experiencia. Sí, agora míraslo e ves o que pasou despois e todo, pois o drama que houbo en países principalmente como España, tamén Italia, e jolín, tela, porque eu incluso ali en Milán a xente decíame, esto me están cerrando, aquí non hai nada, esto es un catarro, que va a pasar? Ali incluso, que xa tiñan algo máis, que xa había povos pechados, que en España eso non sucedía. E dices, jolín, con que me quedo? Sabes? Bueno, os médicos tamén estaban un pouco a velas vir. Que sucede? Isto é un ingreso de 3 días, un ingreso dunha semana, unha gripe un pouco máis forte ou tal. E xa cando empezou a sumar o contador de mortes, a verdade é que impresionou moitísimo. Moitísimo. E cando tes que cubrir así unha noticia tan delicada, como é facer un directo nesas circunstancias? Bueno, eu creo que eu sempre intento, cando estou en directo, poñerme no lugar do espectador. E o espectador igual pon ese día a tele porque quere saber que está pasando. Entón eu teño que tamén facer un pouco do espectador estando ali. Eu son o primeiro en querer saber o que está pasando. Entón fago máis preguntas que me faría desde a casa. Oye, que pasa? Onde se pode entrar, onde non? Que datos temos? As autoridades que din? Entón, é unha responsabilidade porque hai que prepararse moitas respostas para saber contalas todas e que o espectador, desde miles de kilómetros, se faga a idea o máis precisa posible do que sucede. O sea, eu creo que é moi exixente, pero bueno, tamén é moi bonito. Tes que darnos algún truco, para facer directos. Vale, pois o mellor facemos algún podcast en directo, quen sabe? Pois é un reto apaixoante, claro, sí, eu creo que o mellor consello que se pode dar é estar tranquilo, sempre, e confiar no que... Pois non, tedes que confiar no que sodes capaces de facer, porque se un non confía en si mesmo, como lle pode pedir aos demais que confíen nel? Ou nela, vamos, me refiero, era un figurativo. Eu creo que sí, que hai que estar relaxado, oye, ás veces, super a favor de facer unha lista de que cousas quero contar, claro, e apuntar, oye, que teño que levar notas? Pois teño que levar notas, evidentemente. Por qué? Volvemos ao de antes. Eu non quero ser un busto parlante que diga, pois hoy hai non sei que, non sei cuánto, non sei que mata, no. É que eso me pareceme tan complicado. Memorizar algo así tan estático. É complicado e innecesario, sabes? E tampouco chega ben a xente. Claro, porque si che estou vomitando datos, os datos aburren, os datos ensucian, o sea, non se retén, por exemplo, no? E a min gustame moito, por exemplo, nese directo do que me falas en Italia,
claro, eu tamén tiña o interese de que a xente soupera todo o que levaba eu feito nas últimas 24 horas en Italia. Claro, oye, están dicindo que están pechando os concellos. Jolín, vou contar que puiden facer. Oye, pois mira, puiden ir a unha tenda perfectamente. Vin bares pechados ou non os vin. Claro, cando ti estás contando a túa propia experiencia, non che fai falta memorizar tanto. Solo tens que acordarte do que fixeche ti. Sí. Entón, iso tamén é moi fácil, ou fai no máis fácil, facer a historia que sea tamén, o sea, que ti formes parte da historia que queres contar. Ollo, sin ser ti o protagonista, porque tamén hai moito Ego. hai moito ego, efectivamente, nestes mundos, non? E, non, eu non quero igual estar sabendo como espectador como te sintes, que pensas, que fas, que... No, gustaríame coñecer a realidad que ti ves, pero que ti teñas en conta que eres un privilexiado por estar aí e poder contarma, pero que a min é me igual o que che pasa a ti. Porque o que che pasa a ti podería pasar a outro no teu lugar. Sabes, eu creo que os egos tamén é moi importante aparcalos, porque que senón non vives neste mundo, porque te estás comparando continuamente con o outro. Sempre vas a querer máis, non valoras o que tes. Home, a ver, o camín de un costa moito facelo e hai que terlle algo de aprezo, porque senón mal vamos, a verdade. En toda a entrevista non mencionamos onde traballaches. Penso que xa nin fai falta porque a xente sabe que traballas en Todo es Mentira, o programa de Risto. E, bueno, tú tuveches unha evolución que vai ascendendo hacia arriba, comezaches como redactor, reportero, fuches incluso xefe de algunha sección, estás de copresentador. Bueno, sí, cando a ver, eu estou, sempre yo digo, ou a Risto ou ao director, ¿no? Que en Todo es Mentira eu sempre vou estar onde me queiran poñer, donde diga el míster, ¿no? Que se dice no argot deportivo. Entón, sí, eu empecé como redactor, acordo ao principio que a outros compañeiros ou compañeiras lles daban oportunidade de facer directos e eu estaba como, jolín, aí... por que non me din a mí de salir, facer isto, tal, no, como que Fabián non valía. E houve un día, ao final, a vida laboral son casualidades e estar no momento exacto traballando. Houve un día que facía falta unha persona máis para ir cubrir unha manifestación de taxistas. E non había. E dixeron, bueno, pois que vaya, Fabián. E eu, chegou o día. Vamos a intentar facer o mellor posible. E, claro, a primeira vez estás nerviosísimo. Temblanche as pernas, temblanche as maus, temblanche todo. Pero dis, nada, esto vámoslo sacar para diante por min. E pola xente que estivo detrás de min para que eu chegue hoxe hasta aquí. E nada, e coincidiu que despois dese directo, pois o día seguinte, que vaya Fabián. E o seguinte, que vaya Fabián, e un día foi, pois que baje Fabián al plató e que nos explique algo. Así hasta que o verán pasado me dixeron, oye, que se collen vacacións os presentadores principais e que si queres estar ti copresentando o programa. Entón, claro, de estar facendo vídeos polas mañás, de entrar o primeiro a salir o último, despois de estar todo o programa na mesa, claro, é que o pensas e dis, valóraslo moito. Claro. Valóraslo moito porque é a túa casa, teño que recoñecer aí que a aposta non só do director do programa, senón do propio Risto, que creo que me ten en moita estima e que valora moito e recoñece moito o meu traballo. De feito, dixo en directo, máis de algunha vez. Sí, a verdade é que sí. Sí, a última vez. E é que, además, é un cabrón, sabes? Porque xa yo dixen. E digo, non me fagas isto así en directo. Estábamos nun programa de polas noites en Telecinco, que estivo aí a finais do ano pasado, Demos, e eu, ao final, eu tiña unha grada de chavales de 20 anos que lles iba dando turno de palabra e tal e cual. O sea, o meu papel era secundario, por dicilo así rápidamente. Y de repente o tipo vai y en vez de decirme, oye Fabián, ¿quién puede hablar de tus chicos? Tal. Dice, no, Fabián, te quiero decir una cosa, tal. Y sí, bueno, é que non me acordo das palabras porque me puxo moi nervioso. Dixo,
Bueno, estoy ante uno de los mejores periodistas que hay actualmente en televisión, vas a llegar muy lejos. Sí, e eu puxeme tan nervioso que Sí. fundar un chucho. Sí, sí, sí. Que despois digo, wow, pensei e digo, é o primeiro chucho que eu en directo nunha televisión. E dixen, eu digo, que saibas que vas ter sempre este recordo, o sea, Sí. sempre me vou acordar do chucho que te din na tele, jolín, que che diga eso un xefe, porque Risto é o meu xefe, e que che diga Claro. isto unha persoa que, home, de televisión sabe un cacho, Sí, que sí, sí. É unha figura importante. un brutal emblema da televisión deste país. Home, pois iso anima para seguir traballando e bueno, ter paciencia, pero ser constante. Que eu creo que paciencia e constancia é co que se chega a todos lados. Que aprendizaxes te deu a profesión, no? A nivel persoal? Pois iso, que na vida hai que ter moita paciencia, que na vida hai que confiar nun mesmo, que hai que ser moi constante e que é moi raro que a sorte che pille con os brazos cruzados sin facer nada, que hai que estar activo, bueno, deixarse ver, levado por o bon sentido, non estar sempre querendo chamar a atención. Eso é unha cousa distinta que creo que non é o que me refiro. Traballar moito, rodearte de xente boa, aproveitar tamén a xente boa que te rodea para facer un bon equipo, porque solo é moi difícil chegar aos lugares. Mesmo, jolín, se falábamos de Risto, eu creo que se Risto mañá fai o programa el solo, o mesmo programa, sen humoristas, sen colaboradores, sen redactores, falando el solo, pois non tería éxito, non? E falo dese programa como podería falar de outros máis. Necesita xente que faga vos vídeos, necesita xente que faga vos guiós, necesita xente que faga unha produción, vamos, da mellor que hai na televisión, directores que decidan ben os contidos, un equipo ben ensamblado, que haxa o mellor ambiente posible. O traballo en equipo, o entorno, a constancia e a paciencia e o creer en un mesmo. Para min, eses son os ingredientes. E bueno, comezabas dicindo que non me veía de profesor, non sei que, pero bueno, nós, despois desta charla, vemoste que podes dar perfectamente unha masterclass de xornalismo nalgúnha universidade sin problema. A ver, eu teño carrete, claro, Sí. pero hai que ter cuidado con a xente que ten moito carrete, porque despois veñen sí. os vendefumes por aí que se poñen a falar e que parece que teñen razón. É que ahora está moi de moda. Efectivamente. E a ver, que lle dirías a algún alumno de xornalismo, que consellos lles darías, si vas a contarlles a túa experiencia? Pois o que vos acabo de dicir, que hai que ter moita constancia, que hai que ter moita paciencia, que hai que creer nun mesmo, que hai que estar sempre intentando ser o máis proactivo posible, que o principio é sempre moi duro, que bueno, está mal dicilo, porque eu son un firme reivindicador dos dereitos laborais de todo o mundo, pero ás veces xorde a oportunidade de, como a becario, acababas ás 3 e che dicen, oye, é que ás 4, imagínate que estás facendo deportes e estás aquí en Ribadeo, é que hoxe ás 4 van presentar ou vai vir hai un partido pola tarde, no? O Oviedo Deportivo. Hoxe tes que traballar pola tarde en vez de pola mañá ou entrar un pouco máis tarde, importache, xa compensaremos outro día, bueno, o que sexa, non? Claro, hai que ter ceder un pouquín, evidentemente non someterse a un réxime de esclavitude, porque eso tamén é outro consello, que non se pode aproveitar dun, pero sí, e despois, sobre todo, hai que escutar moito a radio, hai que ver moito a tele, ver moitas novas plataformas que hai, estar continuamente actualizado, e ler moitos periódicos, porque sona mal que o diga, pero hai que copiar. No bo sentido da palabra. Quero dicir, o ser humano foi avanzando na historia a base de copiar. Naide dixo un bon día, vou montar unha pirámide da nada. Por exemplo, no, pois empezouse con unha construción pequeniña, a seguinte foi un poquín máis grande, imitando a pequeniña, pero para facela máis grande, a seguinte máis grande e a seguinte máis grande, por poñer un exemplo. Se non recoñecemos, jolín, que todos temos influencias en moita xente, auténticos popes, no, da comunicación, ou, jolines, non pasa nada por... Quero decir, por exemplo, se o formato entrevistas en sofás funciona, se lle funciona a un, por que non me vai funcionar a min? Eso pensamos nós, se lle funcionou a Risto, por que non nos vai funcionar a nós? Ves, claro, pero é que tal cual, oye, non pasa nada por recoñecer alguén abriu o camín, pois claro, vamos a inspirarnos e, oye, aportar o noso valor engadido, que é o que temos que poñer en valor. Porque eu
traballo moito para Claro. non calcar, senón inspirarme para facer a miña propia marca. Eu creo que cando algo está ben, non está mal recoñecer, oye, jolín, que esta idea está fenomenal, estamos inspirándonos nela. Non pasa nada. Sempre dándolle un toque, ¿no? Un persoal. Claro, sempre, porque si copias algo tal cual, aí a xente dase conta. Sí, claro. Canto comentario en internet, es la copia barata de no sé qué, o quiere hacer de tal, pero non lle sale, ¿no? Por ejemplo. Claro. No, claro, hai que poñer moito en valor, porque todos temos algo que aportar. Eso tamén hai que telo moi claro. Sí, sí. Despois dun anaco falando de todo xornalismo e tal, vamos pasar outra vez a Mariña e a Ribadeo. Eres un gran embaixador da comarca. Que ten Ribadeo e a Mariña que lle rouba o corazón a todo o mundo? Bueno, vale, podome recoñecer moi embaixador da zona da Mariña Oriental. Recoñezo que me falta moito por coñecer algo menos da Mariña Central, por proximidade, non? E a Mariña Occidental tamén coñezo, pero non ao punto que podo coñecer Ribadeo, non? A ver, eu estou moi orgulloso da miña vila. Estou orgulloso de como é, de como se fan as cousas, de como se exhibe cara ao mundo. Entón, a min encántame falar de Ribadeo, vender Ribadeo, promocionar Ribadeo e recomendarlle a todo o mundo que veña, falarlle das bondades da xente, falarlle dos maravillosos lugares naturais, dos establecementos, do comercio e de todo. E a Mariña, dentro dese tótum de Ribadeo que é a Mariña, eu creo que é un lugar que está favorecido, e isto non quero que sone mal, porque non ten tanta fama como outros lugares, por exemplo, de Galicia. As conexións, que cada vez son máis, celebrámolas absolutamente, tamén facilitaron iso. Temos aeroportos moi cerca, pero non temos un aeroporto tan cerca, non temos línea de alta velocidade, por exemplo, que dende aquí, pois, home, se podemos reclamar algo que se lle asemexe, pois mira, mellor. Pero ese estar un pouquín recóndito e ofrecer, pois, por exemplo, nos veráns, un clima que é unha maravilla comparado con o resto que hai en toda España, pois iso agora e nos anos vindeiros vai nos facer un lugar moito máis especial, pero temos un patrimonio absoluto, unha historia moi vencellada ao mar, xa dende a Idade Media, que hai que dinamizar, que hai que potenciar, que hai que contarlle a xente, que non, evidentemente, non todo vai ser mirar aos demais. Falaba hai pouco, a ver, sin facer inimigos, vale? Sí, pero estiven cunha xente moi coñecida, moi querida, levínos a Mondoñedo, e o comentario era: si esto estuviera en Francia, vamos, no se hablaría de otra cosa, darían la matraca con Mondoñedo, y habería que comer a tarta de Mondoñedo para desayunar, para comer, para merendar e para cenar. E ás veces, pois, esa sensación de que, jolín, que hai que quererse máis e impulsalo, porque temos aquí un patrimonio, falo de Mondoñedo, que é absolutamente brutal, que cada vez que veño máis un fin de semana intento ir, porque me maravilla como lugar da Mariña, sería, despois de Ribadeo, o primeiro que recomendaría, e iso, que hai que reivindicalo moito, porque aquí temos, vamos, ouro macizo. Sí, sí. Bueno, contanos como recibiches a noticia de ser pregoeiro fai uns anos, porque foi un gran orgullo para a vila, para Ribadeo. Total. Chamaronme por teléfono, estaba no traballo, dixeronme, bueno, fixeronme a proposta e eu, claro, solo me preocupaba que cadrase fin de semana ou, se non, cadrar as vacacións no traballo, movelas para poder adaptarme. Nada, foi un orgullo inmenso. Recoñezo que eu non era antes de pregóns, non recordaba ter ido a ningún, igual a algún así un pouco máis coñero, no, de carnavais ou tal, pero foi un reto brutal e, bueno, pois además nun momento vital así un pouco complicado, que me serviu tamén a min dunha alegría, ver ese cine teatro ateigado de xente que te quere un montón, ou que non te coñece, pero dixe, pois vine aquí para verte a ti, para conocerte, porque nunca coincidimos polo pueblo, ou que sexa, ou vinde, non de Ribadeo, para coñecerte, porque te vexo de todas as tardes. Jolines, é que non o vou olvidar na vida, pero na vida. Pois sí, a verdad. É das mellores experiencias como ribadense.
Que bonito. De verdade. Sí. Sí. Imos a topar a Risto por Ribadeo nalgún momento. Risto xa estivo en Ribadeo, de feito. E non nos enteramos. Claro. E non se sentou aí. Porque foi hai anos. Isto todavía non estaba colocado aquí, pero foi hai anos, recorda onde dormiu, recorda onde comeu. De feito, a persona que lle deu de comer, o restaurante, sempre me di: oye, eu dinlle de comer aquí a Risto. E sí, ainda me fixeron esta pregunta non hai moito estes días aquí por a vila, e a persoa que me fixo a pregunta recordaba ter visto a Risto pasar no coche. Risto ten familia, bueno, familia no, ascendencia galega, seu avó era de Padrón, e bueno, eu aspiro a que algún día veña. El sabe colocar Ribadeo no mapa, sabe perfectamente, igual non sabe de onde é outra persoa do programa, pero que eu son de Ribadeo, vamos, encargueime eu pico pala de dicir Ribadeo, levar Ribadeo, vamos, sempre que poido ao programa, sí. A ver, vamos a intentarlo. Eu non perdería a esperanza. Seguimos ca esperanza, entón. Bueno, antes falabas tamén do ciclismo. Sí. De onde ven esa afición? Pois de ver os Tours de Francia con miña nai nas tardes de verán que non había día de praia, porque a miña nai encantabanlle as paisaxes. E claro, a min as paisaxes tamén me gustaban, pero empecé a querer interesarme por en que consiste esta competición. Por que o que gana hoxe non vai primeiro? Non é o que ten o mallot amarillo neste caso. Bueno, pois os intríngulis do deporte, a estrategia, a ver que pode ser un deporte moi individualista, pero sen equipo vas a moi poucos lados. E sí, é plenamente ou puramente televisivo, porque bueno, iba en bicicleta á praia, houve un verán que sí, que me daba por sair así polas mañás, pero tampouco facía unhas tiradas moi longas. E de momento estou nese punto que digo, Dios, a ver si amaño a bici e empezo a darlle. Pero de momento na televisión, parece un deporte maravilloso e moi exixente e é de admirar a xente que se sube nunha bicicleta. Comezamos coa ronda rápida? Sí. Que che parece, Fabián? Veña, perfecto. Bueno, pois contesta o primeiro que se che ocurra. Vale. Que fas para desconectar cando podes? Ler. Algún libro que nos recomendes? Pois mira, estou lendo agora O caso Salgueiro. Teño eu unha lista, xusto. Sí? Sí, para empezar ahora cando... En algún momento que teña vacacións. Pois é que rematara o libro anterior que estaba lendo, Las que no duermen, de Dolores Redondo. A min gustaba moito a novela negra. E estiven en gráficas aquí en Ribadeo e pregunteille a Andrés, pregunteille ao libreiro se me recomendaba algún e díxome O caso Salgueiro. Pero bueno, senón, Andrea Camilleri con Comisario Montalbano, de feito, empeceina, pero estou facendo a colección. Hai outro escritor tamén italiano que me gusta moito, Antonio Mancini, de novela negra, que é como un discípulo de Camilleri. Sí, novela negra, é o que realmente me entretén, o sea, é que me mergullo aí dentro e me olvida absolutamente de todo. Así como tamén pasear con o can, que me encanta e me evado, porque estou a outras cousas. Sí, verdade? Sí. É o protagonista das miñas redes sociais, o meu can, prácticamente. Sí. Con que profesional da comunicación irías de viños? Complicado. Profesional da comunicación. Home, a ver, espera. Eu iría de viños con Risto, por suposto. Sí. No, pero además é que creo que sí, porque ás veces ese ambiente laboral, pois, discrimina o ambiente de ocio social, non? Teño feito, pois bueno, sí, conozo algo da parte social de Risto, pero seguro que coñecela toda dá moito que falar. Pero por salirme así un pouquín, eu creo que profesional da comunicación... Eu poderíame ir de viños con Carlos Franganillo, por exemplo, que presenta o informativo en Telecinco. Sí, eu creo que sí. E con que político te irías de cañas? Con que político? Depende, vai pagar el ou vou pagar eu? Ai... Depende, con quen vayas. Non o sei, con que o sea, todos os políticos teñen un viño ou unha caña e unha conversa, Eu... Con Rajoy de pregoeiro a pregoeiro? Pois seguro que sí, non tería ningún problema en ir con Rajoy. Claro, dependería moito de si realmente é para pasalo ben. Claro. Con algún igual sí que non iría, ves? Porque sería inevitable non sacar algún tema que dices, isto vai romper a maxia do momento. E se lle facemos a pregunta ao revés? Sí, igual é millor. Sí.
Pois mira... Estamos te comprometendo. Sí, no. O sea... Podes decir pasapalabra, se queres. Pero cambio a cerveza por a entrevista. Por exemplo, o viño ou tal. Sí. Porque a min gustaría entrevistar a todo o mundo. E hasta a persoa máis sanguinaria, máis o peor da sociedade, o máis execrable, porque ver o que é capaz de responder unha persoa di moito de como é unha persoa. Non intentar poñerse no seu lugar ou entender os motivos que o levan a facer certas cousas, pero todo o mundo ten unha entrevista, ten un viño, unha cervexa. Agora ben, según quen, que pagase el ou ela. Eso. Si o rato vai ser malo... Un home non nos das, non? No, pobre. Para unha cerveza, para tomar algo... Sí. Pois sí, iría con Rajoy, por exemplo. Iría con Rajoy e non iría con Putin, pero porque as persoas do seu entorno que non lle caen moi ben sempre morren en extrañas circunstancias, non? Entón, digo, igual a cervexa que me tomo non está de todo curada. Faríalle unha entrevista así, marcando distancia, pero a cervexa, mira, se quer tomar el... Además, eu creo que el igual é máis de vodka e a min non me gusta moito. Bueno, rede social favorita? Cada vez ningunha. Estou bastante desconectado. Quero decir, son activo, pero últimamente quero subir unha foto, súbola, sállome. Ou vexo vídeos, pero non estou moi interesado en as reaccións, en si me escriben, si me comparten, si me comentan. Cada vez me preocupa menos, porque vexo que as redes sociais xogan a atarte. Con eses algoritmos que teñen, pois, se subes poucas cousas, castígante. Vas ter menos likes. Sí. Vai te ver menos xente. Xa me pasa. Dame igual. O sea, aprendín a convivir con iso. Entón, bueno, sí, utilizo Instagram, utilizo X, son as dúas. Por exemplo, non estou en TikTok, utilizo algo Telegram, pero non... Para informarme tal, X. Porque ao final aí siga habendo moito contido. Sí. Titular soñado co teu nome. Está aí complicada, Morre Fabián Pérez, unha boa persoa. Triste, Sí. pero... Bueno, pero creo que... Sí. O que eu aspiro na vida. Sabes, non me... O sea, cando teña que chegar, non quero morrer. Sí. Pero sí, o sea, que non sei, si son eu o protagonista, prefiero selo por ser boa persoa que por calquera outra cousa. Evidentemente non por nada malo, pero tampouco por... É que non sei. Non quero dar máis aquí de filántropo, rollo... Non sei, a Fabián Pérez le toca el Euromillones e financia un hospital enteiro en Ribadeo. Bueno, pois sí, oye, encantaríame Un poder indiano facelo. moderno aquí en Ribadeo. Eso é. Sí, pues encantaríame poder ter esa capacidade para dicir, oye, pois mira, o resto das infraestructuras dos próximos 20 anos en Ribadeo págolas eu. Pareceme máis diablo o outro, que a xente che considera unha boa persoa. E pareceme un obxectivo vital. Bueno, vas por bo camiño. Bueno, Ou eso parece, cando morra falamos. mellor non. Podcast que escoitas habitualmente. El Maillot e a la cola del pelotón para estar o día da actualidade ciclista e igual tamén descifrando la guerra ou algunha cousa de xeopolítica, que tamén é un tema que me interesa moitísimo. Unha praia de Ribadeo. Unha praia de Ribadeo. Por infancia, os Castros. Os Castros, que era a praia que iba de pequeno. Sí. Despois pasei a Illas e agora, como teño can, pois estou buscando a ver se o Concello nos habilita algo con area para que os cais poidan desfrutar. Se non, pois teño que ir ao veciño de Barreiros, que en Tamén se está moi ben ali. Moi ben. Persoa máis famosa na túa axenda de contactos. Terás uns cuantos. Persoa máis famosa na miña xenda de contactos. Pois tiña un número do presidente do goberno, pero non sei se o mantén. Xa vos estou dicindo que moito non falamos por o motivo que sexa. Pero sí, tiña o teléfono...
Fame moita ilusión outro. Mira, Vicente del Bosque. Caramba. Sí, veo unha vez a Veiga, perdón que me vou enrollar un pouquinho. No. Nos Veo unha vez encantabas. a Veiga que lle deron unha medalla de ouro no Concello da Veiga. E eu non estaba, pero a min gustaba moito del Bosque, porque eu do pequeno era do Madrid. E un compañeiro meu que estudiaba na Veiga fixenlle unha carta, e entón entregoulla. E eu nesa carta levaba o meu número de teléfono e tal. E un día chamame un número, hola Fabián, eres Fabián? Sí, soy Vicente del Bosque. E eu, que me dices? E deumo o seu contacto. Pero o mellor de todo é que hai cousa de 2 meses coincidín con el nun sitio. E veo elme saludar a min. Insisto, eu daquela solo falar con el por teléfono, vale? E díceme, pero si yo te veo todas las tardes. E eu, Vicente, que me dices? Que sí, que os veo tal en Todo es mentira, e a ti, claro que te conozco. E digo, pues non te vas creer esta historia. E contei yo da Veiga e flipaba. E dice, pero eras tú, sí, que te llamé, tal. Tienes mi número, non? Eu, sí, lo tengo aquí guardado. Brutal, pechamos o círculo dunha maneira maravillosa. Que divertido. Así que Vicente del Bosque. Eso. Deporte que máis che guste aparte do ciclismo? Para ver ou para facer? Para facer? Andar. Gústame moito andar. Sí. Andar. Un recordo da infancia. Un recordo da infancia. É complicado porque haberá un montón. Sí, pero mira, estáme vindo a cabeza na gardería. Antes había un patio de grava e había unha valla destas metálicas, pero que permite ver a través dela, e ao fondo vías a ría. E eu tiraba pedriñas, vale? Por se alguén aparcaba por ali cerca, pues, e agora empeza a atar cabos. E eu tiraba pedras para querer chegar ao mar, non? Pois sempre que paso pola gardería acórdome de que ali tamén partín un labio, pero non, eu acórdome de querer chegar sempre ao mar tirando as pedriñas. Sí. En que época histórica che gustaría vivir? É complicada esa pregunta, porque hai moita nostalgia polo pasado. A Idade Media, os castelos, os cabaleiros, as guerras, os antigos gregos, Roma, os egipcios, pero ali a esperanza de vida era menor, a salubridade non era tal. Sinto moito interese, gustaríame igual viaxar no tempo un día, 2 días, 3 días, pero saber que podo volver para ver un pouco de que onda, por exemplo, a época da antiga Roma, a República, por exemplo, antes do Imperio, ou os primeiros anos do Imperio, antes da decadencia. Estaría ben, pero vivir non, porque eu son asmático e nunca me dá nada, non tomo nada de aerosoles nin tal. Basta que viaxe no tempo para que me dé un ataque de asma e quede no sitio por non ter medicación. Entón, no, viaxar de excursión, eso sí, excursión no tempo, antiga Roma. Unha manía. Unha manía. Son moi inseguro. Ás veces necesito repreguntar as cousas así, pois, o meu entorno, pero isto fago así, ou isto como lo fago, ou isto está ben feito. Sí, é unha manía, é un defecto. Non proyectas eso, Ves? Por... Seguridade. Ese que o tes ben traballado. Pode ser, ou que no meu círculo máis cercano, dentro da miña burbulla, é onde realmente se ven esas cousas. Pero sí, teño inseguridade. Sí. Como a todos. Claro. Como a maioría, basicamente. Bueno, unha persoa que máis difícil foi entrevistar. A José María Aznar nunca lle puiden sacar nada. E hasta un día lle dixen, señor Aznar, algún día me contestará. Díxome, algún día. E aínda estou esperando. O sea, volvín a encontrar poucas veces, pero é unha persoa que non lle gusta falar. Outra vez tamén pasoume con María Dolores de Cospedal, que tiña que declarar no Congreso, e saliu algo mosca, e fixenlle así, como non quería contestar, pois eu xa lle facía as preguntas con moita intención, para ver se así, bueno, respondía, e girouse e dixome, pero tú te crees que yo soy tonta? Entonces, non sé, dígamelo usted. No, quero dicir, eu non estou dicindo nada de eso. Pero sí, foi moi correosa. E, bueno, e o presidente do goberno, que non hai maneira de... ten unha política de comunicación pésima, aproveito desde aquí para criticala, porque cada vez que, cando facía a calle, burlaba a súa seguridade para chantar mediante el con un micrófono,
non ter nin o detalle de responder un mínimo. E facer en plan, bueno, venga, así como si, ala, ya están aquí los pesados. Pero, macho, que eres o presidente, que, joder, un mínimo, ¿no? Ou, ainda que se xa, oye, mira, non voy a responder. Que non é por meterme con naide, que isto ao final pasa moito en todos os políticos, que teñen o seu círculo de comunicación, os seus xefes, que lles dicen, de aquí a ali non contestas. Pero, hombre, hai algún que o leva mellor que outro. Se o mensaje non contestar, pues, oye, mira, non voy a contestar. Pero eso é moi feo, eso é moi feo. Dixemos 3, non? Sí, 3. Eses 3 valen. O mellor de Ribadeo e o mellor de Madrid. É que o mellor de Ribadeo... É que hai moitas cousas que son as mellores de Ribadeo. Eu creo que o punto xeográfico no que se encontra é o mellor de Ribadeo. E o mellor de Madrid é o punto neurálxico no que se encontra. Boa resposta. Algunha cousa que che aburra moitísimo? Seguro, sí. Que me pode aburrir? Pois escuitar a alguén que só fala de si mesmo. E que se ten a si mesmo como unidade de medida con respecto a todo. Non me gusta. Non me gusta e caérenseme algúns mitos da comunicación. Hoy vamos a escuchar unha charla de non sei quen. E porque yo cuando hice, y yo cuando fui, y a mí cuando me dijeron, yo respondí. Abúrreme moitísimo eso. Moito, moito. Unha canción. Unha canción. Unha canción. Ah, amigo. Pois... Ludovico Einaudi, Nuvole Bianche. É unha comida que che recorde a casa. O pulpo a feira. O pulpo a feira. A maior lección que che deu a túa profesión. Que equivocarse é algo propio dos seres humanos e que non pasa nada se un se equivoca, que o importante é saber levantarse. Eso é para anotar, eh? Sí. Que soño che queda por cumplir? Pois, un pouco ligado ao titular que me preguntabades antes, o de ser unha boa persoa. O sea, quero dicir, non quero dicir que non o sexa. Se o son xa, pois manterme como tal. Se me falta un chisco, alcanzar ese chisco e manterme como boa persoa. Non sei, ser feliz, pois ter saúde todo o posible, pois estar pois moi ben con os meus, pois non sei, formar unha familia, volvemos ao mismo. Eses complementos que terminan de dar felicidade, pero a nivel persoal. O sea, se algo queda por cumplir, é a nivel persoal, porque ao final o profesional ven e vai. Entón, as grandes metas son sempre persoais. E falando de titulares, dinos un titular que che gustaría dar ou escoitar sobre Ribadeo. Hai moitos. Un titular que me gustaría dar sobre Ribadeo. A ver... É que, claro, diría, Ribadeo, el pueblo máis bonito de España, pero é que ese titular xa o lín en algún lado. Entón, moitas veces, encima. Claro, moitísimas veces. Habitual. Claro, entón, oye, pois estaría ben Ribadeo a la cabeza del empleo en toda España, por exemplo. Sí, ese sería moi... Sí, o lugar con a mellor calidade de vida e tasada, en criterios obxectivos, non un artigo que diga que se vive moi ben, que o clima está moi ben, non, todo con datos, pois o prezo da vivenda o mellor dados os niveis de renda, o nivel de renda o mellor de toda España, as tasas de empleo e de desemprego cero, o emprego 100%, ese tipo de cousas. Festa ou tradición que máis che guste de Ribadeo? Pois mira, tradición, gústame moito a Festa das Cruces, que hai moitos anos que non podo ir na Ponte de Arante, porque miña nai era da Ponte, e pareceme unha festa cun episodio histórico que recordar moi bonito e que está moi ben que a xente o coñeza, e despois convertirás en tradición, pero ainda é unha festa moi nova, ainda que xa
levamos, creo que son 10 edicións, o Ribadeo Indiano, que é a festa de Ribadeo por excelencia. Ademais das festas da patroa, por suposto, que teñen un lugar especial no meu corazón, o Ribadeo Indiano, pero que diría tamén San Roque, diría o Entroido, bueno. A ver, digo indiano por dicir algo, pero non por facer de menos o resto, para nada. Monarquía ou república? A min a monarquía que hai actualmente non me molesta para nada. Pareceme que está facendo un traballo comunicativo absoluto, de achegarse moito a xente, de humanizarse, de, oye, pasa algo, ali estamos, non pasa nada, estamos ali tamén para coñecer este sitio, para falar deste lugar, mesmo agora, non? Con a princesa Leonor, que acaba de ingresar na Academia do Exército do Aire, ven de estar no Juan Sebastián Elcano, creo que foi na Blas de Lezo, desa cobertura informativa que había, de dicir, jolín, está como unha máis, eso, humanizar esta monarquía que temos tan humanizada e tan a pé de rúa, non me molesta en absoluto. Creo, ademais, que dignifica moito este país. Algunha manía ou algo así que teñas antes de irte a dormir? No, ler. Teño por costume ler antes de dormir. Son moi lector de cama. Sí. Sí, non é unha manía, a verdad. É unha boa costume. Sí. Pero manías como tal, non. Non. A verdad que non. E bueno, para rematar, en que momento te quedarías aquí e agora? Hai un Ribadeo Indiano no que eu collo a miña mai, que están a meus pais, e estamos bailando diante do quiosco da música do parque. Eu quedaríame aquí e agora, aí, nese momento. Sí. Pois sí. Sí. Pois moitas gracias pola túa xenerosidade, Fabián. Nada, jolín, grazas a vos, que se me cristalizan os ollos. Paseino moi ben, jolín, tedes aquí unha infraestructura boísima e facedes pasar un cacho... Podes volver. Vale, eu sempre que me convidedes, sempre yo digo a xente de Ribadeo, sempre que podo volvo, sempre que pode estar ao vosso servizo. Sempre vas ter algunha historia nova que contarnos, o sea que... Bueno, todos temos historias, sí. a unha escala ou a outra, pero, vamos, non o dubidedes, eu estou sempre que se me chame. Bueno, trouxéchesnos algo? Bueno, sí, claro, trouxen algo. É verdade. A ver, conteivos que estou de reformas na casa. Estiven de reformas, ainda teño obras e tal. Entón, claro, non tiña nada na casa así meu, propiamente dito, e dicir, jolín, pois igual algo que teña pois nun moble ou algo. Entón subín o desván, o trasteiro, e buscando e tal, pois mira, un recordo da infancia é que a min gustábame moito xogar con os Playmóviles, vale? Ostra. Entón atopei ayer un Playmobil, bueno, pois dun dos meus xoguetes preferidos, atopei ayer un boneco, un indio de Playmobil, sí, que dixen, bueno, pois mira, isto creo que simboliza moito a miña infancia, ao final, cando un é pequeno é máis inocente e a felicidade é inmensa, e eu recordo como cando meu pai chegaba de traballar, sempre me compraba así algunha cousa e eu sempre lle pedía Playmóviles. Entón, isto é un cachín da miña memoria de cando eu era moi feliz. Gustaríame compartilo con vosco e que tamén desfrutedes desa felicidade vos. Claro que sí. Moitísimas gracias. Nada, a vos. Bueno, pois moitas gracias, Fabián. Foi un placer que estés por aquí, como sempre. Esperamos te na próxima. Sempre que irades, a vosa disposición, estive moi cómodo. Isto é unha pasada, recomendarei yo a todo o mundo, non só a vila, senón estar aquí e agora cos amigos de Aquí Diario, e nada, sempre que me necesitedes, aquí estou, de verdade. Moitísimas grazas por convidarme. A ti, gracias a ti.